A Xunta convoca axudas para o fomento do uso do galego no ensino. A Secretaría Xeral de Política Lingüística publica no Diario Oficial de Galicia cada súa orde de subvencións destinada a apoiar o labor dos equipos de dinamización da lingua galega e abre os prazos de solicitude para os centros de titularidade pública e privada dende mañá. A Xunta de Galicia, a través das Consellerías de Cultura e Turismo e Educación, Universidade e Formación Profesional, convoca por medio da publicación de dúas ordes da Secretaría Xeral de Política Lingüística no Diario Oficial de Galicia as axudas para o fomento da lingua galega no ensino, tanto para centros de titularidade pública como para centros de titularidade privada. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto dende mañá ata os días 13 e 25 de febreiro respectivamente. Ambas convocatorias teñen a finalidade de contribuir ao financiamento de actividades que realizan os equipos de dinamización da lingua galega e o profesorado responsable de cada proxecto de fomento do galego durante o curso académico 2018-19 nos centros educativos que imparten ensinanzas regradas de niveis universitarios e que contan con menos de 6 unidades. O texto completo das convocatorias está disponible no portal da Lingua Galega. Os equipos ou profesorado responsable da dinamización da lingua galega nos centros educativos que desesen optar ás axudas deben presentar un proxecto de actuación de cuxa valoración dependerá fundamentalmente a contía que o terán para desenvolvelo. Terase en conta tamén o número de alumnado con que conta o colexio ou instituto.